anunciarse o voto en contra de Alternativa Galega de Esquerda a este proyecto de ley de medidas urgentes derivadas de entrada en vigor de la ley 27/2013 de 27 de diciembre. Y es cierto que por una razón fundamental de que presentamos 37 engadias, 37 enmiendas, y ninguna de ellas fue aceptada por parte del grupo mayoritario de la Cámara, pero es cierto que no solamente fueron inadmitidas estas aportaciones feitas dentro del grupo de Alternativa Galega de Esquerra, sino que ni siquiera fueron estimadas las achegas que se tenían feito desde distintas entidades, como son sustancialmente las formulaciones que fai a propia FEGAM, que como te hemos dicho en el debate anterior y que podemos dar por reproducido en esta Cámara porque no mudó sustancialmente nada, es cierto que existiendo 11 preceptos, a FEGAM incorporaba un total de 10 achegas que en absoluto fueron escoltadas por parte del grupo mayoritario. Insisto en esta cuestión porque hay elementos que mesmo llegan a atacar directamente a autonomía local de nuestro país, como es particularmente o que destaca a FEGAM, y es que no precepto, no artigo 10, cuando fala particularmente las modificaciones sustanciales, o que está a alertar a propia FEGAM, es que están limitando, leo literalmente, estarían limitando la capacidad de autoorganización local, indo más allá de la propia funcionalidad de que sea a propia ley les otorga. Di además a propia aportación de FEGAM que a modificación o financiamiento de la prestación de un servicio no tiene por qué suponer en absoluto una modificación en mucho menos sustancial, no ejercicio de las competencias, no es que se apoyan dita prestación. Es decir, que ni siquiera las cuestiones grosas que aporta un ente de relevancia como la FEGAM se están a tener en cuenta por parte del grupo mayoritario del Partido Popular. Pero también es interesante que a propia FEGAM advierte la carencia de memoria económica de este proyecto de ley. Creemos que tiene, desde luego, una relevancia sustancial, sobre todo a vista de los resultados económicos que sí que nos indican por parte del coste que vaya a supor, ¿no?, a traslación de alguna de estas competencias. En particular, estamos a hablar de un total, ¿no?, de los centros escolares, por ejemplo, asumidos por la Xunta de Galicia, de 79,7 millones de euros anuales. Los centros de día, 752.508 euros, escuelas infantiles, más de 13 millones de euros. Los centros sociales asumidos también superarían los 13 millones de euros. Y mismo también los centros de salud y de atención primaria de titularidad municipal estarían perto de los 15 millones de euros, es decir, 14,9 millones de euros. Curiosamente, de esto en absoluto se fala en este proyecto de ley de medidas urgentes, y no solamente no se fala, sino que esa enmienda que se incorpora como apartado 11 bis fala de colaboración amable entre la Xunta y las entidades locales, pero en absoluto garante que se puedan prestar los servicios que se tenían prestados. Pero no solamente no se atenden los informes que expedió la propia FEGAM, sino que ni siquiera, como ya dijimos en la propia comisión en el debate anterior, ni siquiera las recomendaciones que se fan de la Secretaría General de Igualdad respecto del lenguaje de género, todo texto está masculinizado, ni siquiera ha llegado a este punto, y a pesar de que fijemos las distintas advertencias, los distintos trámites de debate de este proyecto de ley, ni siquiera eso fue corregido por parte del Partido Popular. De tal xeito que el debate está como en un momento iniciático, no mudó nada, además no hay voluntad en absoluto de corregir las disfunciones que tiene esa ley proyectada por el ministro Montoro, que un ataque directo a administración local, pero sobre todo un ataque directo a autogobierno do noso país, ¿no? Fundamentalmente, yo quiero recalcar algunas cuestiones y reproducirlas aquí porque me parecen de relevancia sustancial. La primera es que cuando compareció en este Parlamento como vicepresidente el señor Rueda, díxonos que era una ley imposta. Nos, desde luego, combatimos las leyes impostas. Y no solamente las combatimos, sino como le pedimos en la primera comparecencia del debate de esta norma,
pedímoslle que efectivamente vostedes o que teñan que facer diante dunha invasión competencial grosa como a que está irrogando este proxecto por parte do ministro Montoro e da centralidade do Partido Popular do señor Rajoy, o que teñan que facer é justamente interponer na defensa da legalidade un recurso de inconstitucionalidade, como fixeron pois en moitas comunidades autónomas, entre elas por suposto a comunidade de Andalucía. E por qué? Pois por elementos de bastante importancia, e é que, como vostedes sabe, señor Rueda, están atacando directamente non só o ideario ou imaginario do noso povo, do povo galego, senón que o frontispicio institucional do noso país e territorial. Vostedes con esta lei están dicindo que aceptan o que di o señor Montoro e o que di esa norma de cargarse directamente as parroquias no noso país e cargarse as comarcas. E mesmo, como sabe, no precepto 94 bis da norma de Montoro retira a personalidade xurídica. Eu leo, si quere, directamente carecerán de personalidade xurídica as parroquias. Isto é atacar directamente o noso autogoverno galego. De facto, semella que vostedes lles estorba o escaso nivel de autogoverno que temos, e de facto tamén diríamos que estamos diante dun proceso destituinte, no que realmente aquí tampouco pintamos nada, e mesmo no debate que temos de si está agotado ou non o sistema das autonomías, que para nós sí que o está, efectivamente a vostedes parece que lles sobra ou hai un exceso no que xa semella que temos. Por tanto, efectivamente, nos queremos denunciar que vostedes non saen na defensa dunha invasión competencial brutal como é a que estamos sufrindo con estas normas, non? E non solamente non saen, sino que ponense de xionllos diante dese goberno do Partido Popular que lidera o señor Rajoy. Pero non solamente non fan eso, sino que ademais efectivamente podrían ter unha ocasión de instar unha moratoria, unha medida cautelar, tal como se está a facer noutros lugares, ou polo menos a colocarnos á espera do que resolvan o Tribunal Constitucional, pero tampouco queren facer eso. E eu quero aproveitar aquí, porque supoño que despois a vocera do Partido Popular vai no dicir, dende logo a lei de medidas, o proxecto de lei de medidas urxentes que vostedes hoxe traen aquí a debate, dende logo non coincide en absoluto con outros proxectos que hai no conxunto do Estado. E falo particularmente porque houve un debate tenso na Comisión sobre deste decreto lei 7/2014 de Andalucía, ¿no? Digo porque supoño que vai a surgir no debate, e a mí é que me gustaría que só a exposición de motivos comparar o proxecto de lei de vostedes, que está baseado, como xa sabe, na disciplina do déficit cero e na disciplina da estabilidade e na disciplina do artigo 135 da Constitución. Eu quero tamén aproveitar para dicir, xa que acabamos de ter as eleccións europeas, que o propio informe que sae da súa vicepresidencia na página 9 di que esta norma trae por causa ou trata de aplicar os objetivos de consolidación fiscal europeos, porque estes son os prioritarios, e di literalmente: a política orzamentaria de todos os poderes públicos, incluídos os locais, deberán adecuarse aos principios rectores da Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de estabilidade orzamentaria e sostenibilidade financiera dictada no desenvolvemento do artigo 135 da Constitución española. E sigue recollendo vostede, como sabe, nese informe que sustenta este proxecto de lei, pois algunhas cuestións moi importantes, e é que entre os objetivos que di a Secretaría de Sanidade Técnica da Vicepresidencia deste proxecto de lei, é que nos está dicindo claramente no apartado D que o que trata esta norma, e volvo a leelo porque causa sorpresa, e aínda que eu agradezo a franqueza, é favorecer a iniciativa económica privada evitando intervencións administrativas desproporcionadas. E volvo a decir que estes son os efectos colaterais do artigo 135 da Constitución. E insisto, o artigo 135 da Constitución leva consigo a destitución non formal, pero si de facto, de aspectos tan importantes como o 128,
por exemplo, ante conductas de estafa e de posicións oligárquicas no mercado, como estamos sufrindo cos sectores, os lobbies eléctricos no noso país, o que di a propia Constitución Española, que podemos intervir e mesmo debemos intervir na defensa do interés xeral. Este precepto, pola porta de atrás ou de facto, está derogado pola aplicación do artigo 135 da Constitución, e o que é claro é que vostedes atacan directamente, saquean o público para conseguir isto que están a dicir, que favorecer a iniciativa privada nos concellos. Efectivamente, calquera que lea a exposición de motivos do decreto-lei de Andalucía verá que é todo o contrario, e o que fai esta exposición de motivos do decreto-lei de Andalucía é justamente defender as competencias do autogoverno de Andalucía. E mesmo parte nos preceptos de que dispón, que son exactamente 8, pois justamente dunha defensa férrea das súas competencias. E non solamente eso, senón que o que fai eses 8 preceptos de Andalucía é, en todo caso, garantir en todo momento as competencias que viñan prestando os servicios, e ademais máis incorpora un apartado no que leva consigo a financiación, que non temos nos 11 preceptos que vostedes esbozan hoxe aquí, non temos ningún deles. Pero non solamente eso, eu quero lembrar, ademais, que efectivamente esta lei vai a supor un ere auténtico na administración local, vai a supor despedimentos activos ou pasivos en fórmulas de non cobertura de prazas ou en fórmulas de eliminación de contratos temporais, vai a levar consigo paralelamente a contratación de empresas privadas e vai a levar consigo efectivamente non só abondar en prácticas que poden ser ou concitar fórmulas de corrupción, sino todo o contrario. En todo o lugar no que estean as empresas privadas, sobre todo, sendo o xérmolo, como está dicindo este proxecto de lei, de toda acción pública, dende logo non imos no camiño de evitar a corrupción, senón, efectivamente, de reforzar esas prácticas corruptas. E non solamente eso, é que tamén o que é inaudito é que en aras a unha pretendida austeridade que é falsaria no propio desiderato do señor Montoro, o señor Montoro fundamenta esta norma na necesidade dun aforro de 8.300 millóns de euros, volvo a dar a cifra que ilustra o informe Cora, e o informe Cora nos está sinalando que as deputacións provinciais supoñen 22.000 millóns de euros ás arcas públicas. Por tanto, se fora en aras de recortar en elementos ou administracións que son absolutamente innecesarias, empecemos por unhas deputacións que son absolutamente alleas a nosa idiosincrasia territorial e como organización democrática dun pobo, en segundo lugar, ademais, institucións que son antidemocráticas, clientelares e absolutamente caciquís. Pero outra cuestión máis é que tamén é un ataque directo á democracia do concello, porque dos concellos, porque sabe vostede primeiro que non somos culpables desta crise, di tamén o señor Montoro que o déficit dos mesmos son as administracións menos endebedadas, o 0,4% tan só de endebedamento, é dicir, unha cifra que non ten relevancia de ningún tipo, curiosamente, ainda que non son os culpables da crise, hai unha vocación no Partido Popular de cargarse a administración máis próxima á cidadanía. E, en segundo lugar, efectivamente, vostedes, por a porta de atrás, se cargan o que ven sendo as funcións a toda agora dos plenos das corporacións municipais. Os debates máis importantes das corporacións municipais, dende os orzamentos ata outras, ou, por exemplo, os informes de sustentabilidade económica, financiera e demais, agora, no caso de que non acaden a maioría precisa, pois van a ser simplemente aprobados na Xunta de Goberno local, secuestrando, se se me permite, dende logo, a democracia ou, dende logo, as funcións que a toda agora tiña concebidas ao propio pleno das corporacións locais. Pero non solamente eso, é que vostedes parece que queren que os concellos non sirvan de exemplo, de aí que non se explique ou non se poda comprender por que razón se lle erradican competencias que de per se deberían de estar nos propios concellos. Por que un concello non pode desenvolver políticas activas de emprego, por que un concello non pode desenvolver políticas activas na materia de igualdade ou en materia de benestar social, e sobre todo, porque un concello non pode crear, por exemplo, empresas públicas no caso de ser necesarias. Por que razón? Por que sometemos aos concellos a unha catarsis ou mesmo a unha vixianza que, desde logo, non ten sustentabilidade nos informes e cos datos que temos na man? Por tanto, á vista de que non hai ninguna mudanza no debate que temos concitado respecto desta lei de tanta importancia, e á vista
de que ustedes siguen las instrucciones directas, sin lugar a dudas, del señor Rajoy y del señor Montoro, y la estrategia es, sin lugar a dudas, también una recentralización del Estado descaradamente, sin lugar a dudas, está claro que la Alternativa Galega de Izquierda va a votar en contra de este proyecto de ley.